non fagan kilómetros aos cartos e deixenos xestionar a nós os nosos recursos. Esa é a proposta do Bloque Nacionalista Galego, sobre todo para poder ter un servizo de atención á xente como se merece. Un servicio galego de atención á dependencia, de atención aos nosos maiores, de atención aos discapacitados, creando unha rede pública que permita esa atención en efectivo. E digo crear rede pública porque ahora non hai. Porque esa foi a herencia que nos deixou o Partido Popular. Temos a menor taxa de cobertura de todo o Estado en plazas de residencia para a xente maior. Sí, só nos gana Ceuta e Melilla. Somos a comunidade do Estado que menos plaza de residencia para a xente maior ten. E iso que aquí estuvo 16 anos gobernando unha persoa que era do gremio, que era dos maiores, podía atendelos un pouco millor. Pois este é o que nos deixou. Este é o que nos deixou. E por eso nós temos que crear ahora. E como estamos a crear? Creando un ente de colaboración estável entre os concellos e a Xunta de Galiza, que é o Consorcio para as Políticas de Igualdade e de Benestar. Ese é o logro do BNG e ese é o paso do BNG. Decisivo e importantísimo. Por certo, que o Partido Popular tense dedicado durante todos estes meses a intentar boicotear cos seus alcaldes o Consorcio para as Políticas de Igualdade e de Benestar. E agora na campaña electoral falan de atención á dependencia. Pero miren, é que o Partido Popular non pode pretender facer oposición mandando os seus alcaldes á guerra. Porque os alcaldes non están para eso. Os alcaldes están para resolver os problemas dos veciños e das veciñas. Non están para facerlle a guerra á Xunta de Galicia. E ademais, cando así o fan, pode ser que o Partido Popular gane algún titular en prensa, pero os veciños e as veciñas deses concellos perden. Os veciños e as veciñas deses concellos son os que pagan as consecuencias. E por iso non lle podemos permitir. Non lle podemos permitir porque a xente xa se está dando conta de que ali onde hai un alcalde do PP hai un problema. Non hai un alcalde, hai un problema e a xente non quere problemas. A xente o que quere é que se arreglen os problemas. Pero tamén é necesario comentar e ao mesmo tempo repudiar a vergoñenta atitude do Goberno Municipal do Partido Popular e de Sotelo nun ano crucial na restauración da memoria de moitos homes e mulleres mortos e represaliados pola ditadura franquista. É denunciable a clamorosa ausencia do actual alcalde e do Goberno Municipal nos múltiples actos organizados en Cangas por este motivo, tanto pola Asociación pola Memoria Histórica 28 de agosto como pola Consellería de Cultura. É igualmente lamentable a non comparecencia do alcalde nos actos de homenaxe aos mariñeiros represaliados no barco da memoria e a súa sistemática ausencia dos actos de homenaxe aos mártires do Anguieiro. A partir do día 27, se eu son alcaldesa, representarei a institución municipal nos actos pola recuperación da memoria de homes e mulleres que en moitos casos pagaron coa súa vida o seu compromiso coa democracia e a liberdade. Pero tamén homenaxearemos a todas as vítimas da represión franquista. Eliminaremos do rueiro e de todos os edificios públicos os nomes vinculados ao levantamento militar e acondicionaremos o lugar do Anguieiro como homenaxe ás persoas que perderon ali a súa vida.